O éxito da primeira edición foi unha das principais razóns que levou a organización a preparar unha segunda cita deste torneo solidario. Será o sábado 29 deste mes de xuño, nas instalacións deportivas de Vistalegre. Na competición tomarán parte un total de 8 equipos que representan a cada unha das parroquias de Boiro. Dan as 8 parroquias do Concello de Boiro e o formato de xogo vai ser, vamos facer 2 grupos que pasan os 2 primeiros de cada grupo para xogar semifinales e a final. La verdad es que fue un éxito. Esperábamos que saliese bien, pero creemos que fue mejor y ojalá este año pues lo superemos. Como acontecerá na primeira edición do torneo, todo o recadado irá a favor de ASANOC, a Asociación de Axuda a Nenos Oncolóxicos de Galicia. Felices de poder formar parte dele, que vos acordedes de nós para a recaudación de fondos, que é super importante para levar a cabo a labor que nos facemos, non? A recaudación do ano pasado veunos moi ben porque houve un aumento bastante importante de atención psicolóxica a través dos gabinetes. Nos temos convenios con gabinetes en toda Galicia porque a veces é complicado, ainda que van a facer o tratamento e demais o hospital, que nos estamos ali ao lado do Hospital Clínico de Santiago, desplazarse para esa atención ali pois é complicado. Coa iniciativa tamén colabora o Concello, de onde animan a acudir ese día a Vistalegre e participar deste evento cun marcado carácter solidario. O ano pasado foi un éxito de recaudación, creo que este ano vamos a superar, por eso que animo a toda a veciñanza a asistir o día 22 aos campos de fútbol de Vistalegre para disfrutar dunha tarde de fútbol, dunha tarde de deporte e ao mesmo tempo pois estamos axudando a que todo isto sexa outra vez un éxito. Dende a organización animan a colaborar tamén coa causa a través da compra de rifas que xa están á venda para o sorteo de agasallos con produtos doados por entidades colaboradoras ou tamén mediante as doazóns que se poden realizar nas huchas existentes en diversos establecementos de Boiro.